Eiras pois é o embalse máis grande que temos de auga que suministra pois a unha poboación moi importante, a moitos concellos, e despois de comprobar que por varios motivos que xa fixemos públicos no seu día, había que pois poñerse a traballar. Un traballo que, sin dúbida, foi intenso, con un orzamento que chega aos 2,3 millóns de euros. Despois de estar comprobando no día a día que todo funcionaba como estaba previsto, con unha planificación que ten que pasar por suposto, sempre cunha base técnica. Aquí non pode imperar a política, isto é puramente técnico, pero con unhas obrigas dos concellos, obrigas da Xunta de Galicia, pois para que a xente poida estar tranquila. Polo tanto, está garantida pois o suministro de auga para os distintos concellos, para estas 400.000 persoas. Seguiremos afondando e a partir de aí, bueno, pois eu só podo expresar a miña satisfacción por ter conquerido algo fundamental, que é realizar a obra e a par poder ter o suministro. Agora pois xa temos válvulas provisionais, despois virán as definitivas, pero que teñen que estar feitas ad hoc e, polo tanto, unha vez máis recurrimos ao que é a técnica e a enxeñería. E isto demostra que, bueno, pois hai que facer caso a quen sabe. Por outro lado, hai que deixar os enfrontamentos a un lado e o oído político e temos que responder ante os cidadáns e aí foi o que fixemos e seguiremoslo facendo ata o final.